O Executivo nollés continúa co seu plan de actuación de cara á mellora dos servizos básicos nas diferentes zonas do concello que carecen deles. Tras a actuación realizada na Albariza, tocou a quenda á Rúa Pontevedra, onde se procedeu á renovación total do firme e á mellora da accesibilidade e a seguridade viaria, por un importe duns 30.000 euros. Era unha rúa que estaba moi degradada e que levaba moitos anos sin actuación. Fixose ali unha actuación correspondente ao Plan Único da Deputación, coa subvención, de aproximadamente 30.000 euros. Consistiu no pavimento de toda a zona, continuación das aceras e tamén pintado. Pero non para aí. Outro dos proxectos que o Goberno nollés ten en marcha é o da mellora do saneamento e a renovación do firme nas rúas Brasil e Lorenzo de Armada, no barrio de San Lázaro, dúas actuacións moi demandadas pola veciñanza da zona. Eran saneamentos que se fixeron nos anos 80, era unha rede unitaria. Esa rede unitaria o que estaba provocando era unha saturación nos pozos de bombeo, porque as pluviales tamén se estaban bombeando para a depuradora, e agora que vamos a facer é unha separación desas pluviales para que os bombeos, pois digamos que non estén tan saturados e funcionen correctamente. Tamén se vai a levar a cabo a pavimentación desa rúa, o pintado, e tamén se vai a aproveitar para o arranxo dunha das beiras rúas que está no edificio no máis alto que hai en San Lázaro, que está esa beira rúa fundida e vais a actuar sobre ela. O que queremos é un pouco de compromiso co barrio de San Lázaro, porque é un barrio que últimamente se vía moi esquecido, non? Pola administración local, e queremos que haxa unha actuación importante para logo continuar noutra das rúas, que é a Venezuela, que ten o mesmo problema na rede de suministro e tamén nas beiras rúas. Esta actuación está a ser executada tamén de xeito directo polo Concello, a través da propia Brigada de Obras Municipal, como tamén acontecera na Albariza, o que permitirá un importante aforro para as arcas municipais. Digamos que investir aproximadamente uns 75.000 euros nesa rúa, e ten un aforro porque facemos por administración pública, é a segunda obra que vamos a facer dende que estamos gobernando. Ten un aforro aproximadamente de 60.000 euros. Se o quitáramos a licitación, esa obra costaría alrededor de 135.000 euros a súa execución. Polo tanto, apostar polo público tamén ten estas cousas, que ten un aforro e ademais controlamos máis, digamos, que a execución da obra. Segundo informaron fontes municipais, as obras serán realizadas por tramos, buscando así minimizar o menor impacto na actividade comercial e na vida diaria dos veciños destas zonas.